Buenos días. Antes de comenzar la sesión plenaria, voy a proceder a pasar lista. Como es mi primera sesión de este pleno, procedo a pasar lista y así les conozco. En primer lugar, Paula Bouzos Barros, Julio Fernández Alonso, José Antonio Rodríguez González, Javier Pérez Alonso, Fátima Granja Paz, José Luis Alonso Troncoso, Brais Misa García, sí. Iria Lama Salgueiro, Nuria Lameiro Valverde, Rocío de Olinda Goberna Sousa, José Manuel Chamorro González, Manuel Gómez González, Rocío Cambra Castro, Ángel Pérez Durán, Manuela Rodríguez Pumar y José Antonio Araujo Quintas. Perfecto, todos. Paco Ferreira, supongo que entrará por Sí, Paco Ferreira. Sí, como presidente de este pleno. Perfecto. Ben, pois hai coro suficiente, non? Secretario, para dar comienzo a esta sesión. Como decía, hai quórum suficiente para esta sesión plenaria, que é unha convocatoria extraordinaria, como ben saben, a raíz de poder presentar un proxecto o plan extra da Diputación, que saiu publicada das bases o día 22 do mes pasado e que daba un prazo de un mes para presentar os proxectos a convocatoria deste plan para intentar, ou ao menos pelexar para poder entrar dunha línea de subvencións que a este Concello lle corresponde de 900.000 euros. Este proxecto se fixo prácticamente en un tiempo récord, porque tiñamos escasamente un mes, e foi presentado por os arquitectos técnicos e redactores do mesmo xustamente hai un par de días, o cual tuvo que ser tamén informado por os técnicos municipais e unha vez tendo os informes favorables ao proxecto proceder á convocatoria deste pleno. De aí que non dese tempo a facer a comisión informativa de asuntos de pleno, por a súa convocatoria os plazos non daban e será levado este punto á seguinte comisión. Convocamos este pleno hoxe de maneira rápida e urxente por unha cuestión, que hoxe é o último día para presentar este proxecto da sede electrónica da Diputación, xustamente hoxe que é o día 22 de novembro. E isto é un motivo, quero aclarar, de por que con tanta premura se convoca este pleno e por que non se fai a comisión informativa anterior ao mesmo, como é preceptivo. Saben que a propia normativa recolle a posibilidade de que sexa así, se non dá tempo ou por o que sexa, traerá a comisión informativa, será levado a primeira que se convoque. Nada, pois por a miña parte aclarado este tema, doulle a palabra ao secretario e o punto número 1 e único deste pleno, é o expediente 3028-24, que, como decía, é a aprobación do proxecto de obras denominado Adecuación Urbana e, bueno, estou vendo que está en castelán, está entrecomillado, pero bueno, adecuación urbana y mejora del espacio público en el entorno de la iglesia y cementerio de Santa Baia de Donas. E eso, para solicitar o abeiro do Plan Provincia Extraordinaria Plan Extra. Decirlle que teñen o expediente evidentemente a súa disposición, o proxecto tamén o tuveron a súa disposición, inda que con pouco tempo, pero bueno, para saber o que se pretende facer en ese entorno
o proxecto aí está, tampouco é tan complexo, e como saben, arranca este proxecto a raíz de un anteproxecto que xa estaba redactado en esa zoa da iglesia de Santa Baia, do Plan Ágora, donde nos acolléramos a esa subvención tamén con 5 proxectos, inda que ese proxecto que se presentaba era unha memoria valorada moi sencilla, tal como recollía o Plan Ágora, para despois ser desarrollada en profundidade. Non só eso, sino que ese proxecto do Plan Ágora só falaba da mellora da contorna da igrexa de Santa Baia. Sin embargo, este proxecto que traemos hoxe aquí é moito máis amplio. Fala desa zona concreta diante da igrexa, unha igrexa... Sí. Habría primero que ratificar el punto del día y luego... Sí, pero estou un pouco para xustificar. Versa eso sobre a contorna, como saben, e despois tamén se arreglaría o que toda a estrada hasta o cruceiro hasta o Calvario que hai arriba, da carretera de San Cibrán, incluída esa zona, como ven do proxecto, e despois se daría continuidade a toda a estrada conocida para todos como a Costa do Chosco, hasta o final de todo, de arriba, con acondicionamento da estrada, recollida de pluviales, alumeado e tamén con unha senda ou unha cuneta tendida para garantir a seguridade viaria. Eso así en síntese e a modo de preámbulo é o que traemos hoxe aquí. Doy a palabra ao secretario. Grazas. En primer lugar, habría que ratificar la inclusión en el punto de orden del día. Sí. En primer lugar, habría que ratificar el primer punto de orden del día, dado que no existe dictamen de comisión. Ratificar. Sí. Gracias. Vale. Temos que ratificar este punto para incluirlo na orden do día, según o secretario, como non foi levada a comisión informativa. Entonces, secretario, para que non haya máis problemas de interpretación xurídica de que dé motivo despois a posibles recursos, a ver si digo ben. Dado que non hai comisión informativa deste asunto, temos que ratificar a inclusión deste punto da orden do día, é dicir, temos que votar se o incluímos ou non incluímos. Pois entonces sometemos a votación este punto de inclusión, salvo que pidan algunha intervención por cuestión de orden ou así, pero nada, sometemos a votación este punto. Votos a prol. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Todos. Votos a favor, 17. Unanimidade. Vale. Entonces ahora pasamos ao punto e leemos a proposta que lle dou a palabra ao secretario. De conformidad con el artículo 93 del ROF, voy a proceder a leer en extracto el acuerdo que se pretende adoptar por este pleno. Primeiro, aprobar o proxecto denominado Adecuación Urbana y Mejora del Espacio Público en el entorno de la Iglesia y Cementerio de Santa Baia de Donas, redactado polo arquitecto Pedro González Souto, presentado no Registro Xeral deste Concello día 18 de outubro, registro de entrada 4.936, que conta con un orzamento total de 1.207.953,65 euros, e ben engadido. Orzamento base 998.380,80 euros, máis o 21% de IBE, 209.644,85 euros. Segundo, solicitar unha axuda por importe de 900.000 euros ao Aveiro nas bases reguladoras e convocatoria do Plan Provincia Extraordinaria Plan Extraprograma PON 2030, BOPO número 206 do 22 de outubro de 2024, cumprindo as súas finalidades e aceptando expresamente as condicións de financiamento e os demais requisitos establecidos nas ditas bases reguladoras con destino á realización da inversión para a execución do proxecto denominado Adecuación Urbana y Mejora del Espacio Público en el entorno de la Iglesia y Cementerio de Santa Baia de Donas, asumindo o compromiso de cofinanciar
a actuación por importe non subvencionado ata completar o orzamento da inversión e, en todo caso, por importe da diferencia co total do proxecto, isto é 307.953,65. Terceiro, delegar na alcaldía as competencias do pleno relativas ao procedimento de solicitude de subvención e, como órgano de contratación, na Xunta de Goberno Local as competencias relativas co procedimento de contratación administrativa das obras de referencia, de acordo co disposto no artículo 61 da Lei de Contratos do Sector Público. Cuarto, dar conta á Comisión Informativa do asunto comprendido na orde do día do pleno, cumprindo co establecido no artículo 126.2 do REF. Grazas, secretario. Bueno, esa é a proposta de alcaldía, como ven. Abrimos, si queren, un turno de intervencións. Debe estar grabando, non se move o... No. Xa cando falou, se pode ir non computador. Bueno, porque, vamos a ver. Antes tampouco contamos. Bueno, pero que non conte, non pasa nada porque o secretario non ten turno de... Eu supoño, de todas formas, hai unha segunda grabación que se está facendo e vamos a ver, entonces, intervencións de 3 minutos. Señora Rodríguez, alguén máis pida a palabra? Araúxo, Bouzós, alguén vai a pedir a palabra? Nada máis, por este orden. Ten a palabra por un tempo de 3 minutos a señora Rodríguez. Ben, bo día. O primeiro, lamentar que despois de saltarse as convocatorias ordinarias convoque hoxe un pleno extraordinario urxente sen meter cousas tan próximas á súa data e igualmente para o BNG importantes como sería unha referencia ao 25N, o 25 de novembro, Día contra a Violencia Machista, que polo menos hai unha moción presentada polo BNG para ser tratada en pleno, ben podía vir nesta convocatoria extraordinaria urxente. En todo caso, o plan no que vostede mete este proxecto está pensado para financiar proxectos que sirvan aos concellos para acadar a igualdade na prestación de servicios de competencia municipal, proxectos que teñan importancia estratégica. Se o plan pretende contribuir a potenciar unha provincia onde vivir mellor, con máis servicios e de máis calidade, en Gondomar non cabería outra cousa que investir en saneamento, porque a falla de saneamento, ademais da desigualdade que supón para as persoas que non o teñen, reduce o benestar, ser enfermidades, provoca perda da calidade do medio e mesmo atrasa o desenvolvemento social e económico, polo que o máis evidente que non hai no noso concello maior necesidade estratégica que dotar deste servicio as 3.000 vivendas que non o teñen. Dábamos por suposto que o goberno local xa tiña elaborados proxectos de saneamento para poder presentar a esta ou outras líneas de subvención, mas vese que non, igual como xa viñamos dicindo desde o BNG, esa non é a súa prioridade. E que, ademais, se vamos ás bases reguladoras, a bases dice que son investimentos subvencionables ás novas infraestructuras públicas, é dicir, por exemplo, saneamento. E, ademais, en canto á estrategia, o seu carácter estratégico fala de investimentos que sexan fundamentais ou decisivos para a mellora, desenvolvemento ou modernización dos servizos. Os investimentos que supoñan unha mellora relevante en canto ao equilibrio territorial na prestación deses servicios. Equilibrio territorial, señor alcalde, que significa que todos teñamos as mesmas condicións de vida independentemente de onde vivamos. E tamén que teña un componente vertebrador dos territorios para fomentar a igualdade de oportunidades entre o rural e o urbano. Eso díceno as bases. En canto logo á valoración, por lado dos criterios obxectivos, pois son obxectivos en función de poboación, superficie e demais, e creo que o Concello non poderá acadar máis de 49 polo cálculo que fixemos. En canto á calidade do proxecto, non temos coñecementos para valoralo, pero no que é o carácter estratégico, onde se sonan eses 40 puntos entre a calidade da técnica e o estratégico do plan, do proxecto, entendemos que non cumple, creo que ningún do que dicen as bases. Por tanto, por esa vía tería 0 euros cando creemos que un de saneamento cando menos tería 12. Ben, aparte, logo nos trae aquí unha proposta de que vostede solicita un importe de 900.000 e que o Concello teria que aportar o restante. Pero que pasa se a subvención non lle dá a puntuación suficiente para acadar os 900.000 euros? Que pasa se en vez de 900 son 750? Por riba,
de non financiar saneamento a cargo desta liña de subvención, por riba, vanse comprometer máis de 300.000 euros no financiamento propio do Concello en algo que non é a prioridade, o saneamento. Grazas. O BNG votará en contra, obviamente. Gracias, doblemente gracias por votar en contra. Ten a palabra señor Araújo. Gracias, alcalde. Bo día. Benvido, señor secretario. Verá que teña vostede un pouco de paciencia porque a nos gusta a nosa política intensa, créamo. A ver, eu non quero repetir o que acaba de decir a compañera da corporación, pero evidentemente este non é un proxecto estratégico, en absoluto. Non é un proxecto estratégico. E, ademais, non axuda a vertebrar o Concello de Gondomar e a facer os veciños e as veciñas de Gondomar máis iguais. Mentres hai barrios de Gondomar onde os xurros dos pozos negros van polo camiño para baixo. Ou hai outros barrios que non teñen agua potable porque teñen os pozos contaminados. Bueno, volvemos á política do bonito fronte á política do necesario e eu diría do urxente, non? Pero iso non é unha prioridade súa. Vostede que quere inaugurar ali unha cousa moi bonita, mentres, por certo, un kilómetro máis adiante, os veciños de Borreiros, no barrio da Esparela e entre o Telleiro e a Esparela, saíron á rúa varias veces pedindo as beirarrúas e seguridade para camiñar pola estrada, pero non había cartos. Ahora aparece 1.300.000 euros. Bueno, iso terá que explicarlle a vostedes os veciños, Van ter que explicar moi claramente, ademais. E despois, efectivamente, pois está o tema da urxencia, porque, bueno, este proxecto entrou o 18 de outubro no Concello, algún tempo sí que tivo cando menos para falar coa Corporación Municipal e explicarnos o proxecto. Eu non sei se entendín mal, pero creo que dixo vostede que iban a arranxar as beirarrúas, as beiravías, hasta San Cibrán ou hasta arriba, pode ser, non sei se entendín ben. Ten o proxecto aí, sí, pero é que o proxecto eu non tuve tempo a mirarlo como hai que verlo, evidentemente. Pleno, extraordinario, urxente. Que quer que lle diga? Bueno, que quer que lle diga? Que lle diga que a democracia e o respeto para a corporación é outra cousa, non? Eu teño que votar algo que consciente e sabendo exactamente todos os extremos do que voto. Moi ben. Digo yo isto porque eu non sei se esa estrada, creo que esa estrada, teño entendido, que é propiedade da Diputación. A ver, creo. A ver, en todo caso... Habrá que levar aquí 50 anos. Perdón, eu teño... Como? Que leva usted 50 anos de consello, vostede sabrá. Levo 100. Que lle explique eu agora que ten que saber xa de facto por ser conselleiro. Vostede non ten que explicarme a mí nada. Por eso mismo. Ten que explicarle ao pobo de Gondomar que está mirando este pleno en directo. Mire, eu non vou votar a favor isto, non podemos votar a favor unha discriminación tan grande ao resto do Concello de Gondomar. Non podemos votar. Por certo, vou dar un dato, 50 ou 60 metros máis adiante desta obra tan maravillosa que vostede vai a facer, sabe que pasa? Que cada 2x3, cada vez que chove un pouquiño, reventan as tuberías e as tapas dos sumidoiros e vai todo o saneamento polo camiño abaixo. Eso a 100 metros desta obra. Eso sí que hai que corrixir. Faga o que queira, evidentemente. Saltaría máis. A mí non me ten que pedir permiso. Pida a palabra, señor Buzos. Gracias. Ten a palabra. Gracias, alcalde. Una vez más, ha vuelto a mentir a este pleno, ya que le recuerdo que el mes pasado no ha convocado el pleno ordinario correspondiente cuando nos dijo en el pleno de la celebración de octubre que sí lo iba a hacer. Y seguimos sumando, por lo que estamos viendo, comisiones informativas para el próximo pleno que no sabemos cuándo será. Como ya nos tiene acostumbrado, nos trae un proyecto por vía de urgencia, sin tiempo necesario para poder verlo, estudiarlo y con un pleno a última hora, porque como bien ha dicho, hoy es el último día para poder presentar este pleno y no perder este proyecto, no perder esa subvención del Plan Provincial Extraordinario. Este plan permite a los ayuntamientos que se puedan realizar obras importantes que a un ayuntamiento como el nuestro le puede suponer una subvención de hasta 900.000 euros, como es el caso que hoy debatimos. Entre las obras que se podrían financiar con esta ayuda están las de saneamiento y abastecimiento de agua, o incluso la reforma de las recientes adquiridas Casas Peralba y Casa de Lis, que
para algo se comprado y no esperar a que se venga todo abajo. No estamos para nada en contra de que se inviertan en las parroquias, siempre defendimos el invertir en ellas, todo lo contrario, pero consideramos que las parroquias tienen otras necesidades más importantes que peatonalizar carreteras, pero invertir 1.200.000 euros en apenas 200 metros de carretera me parece un derroche teniendo en cuenta todas las necesidades que tiene la misma parroquia de Donas. Nosotros invertiríamos este importe en otras obras como es el saneamiento de Zapa, del cual, como se hizo en una octava parte de lo prometido, o el saneamiento de Camino Blanco con problemas de salubridad para los vecinos. Además, tenemos preguntas sobre este tema. ¿Barajó el Concello otras alternativas para la inversión, para invertir el importe de esta subvención? ¿Se ha consultado o informado a la Asociación de Vecinos de Donas, sobre todo a los vecinos de la zona sobre la obra que se va a realizar? ¿Está incluido en este proyecto el arreglo del camino que conduce al cementerio, que como bien sabe se está cayendo, porque es una obra que sería también interesante para tener en cuenta? También somos conscientes de que si hoy no se aprueba este proyecto perderemos la posibilidad de invertir una subvención de 900.000 euros en Gondomar y no queremos que por nuestra culpa se pierda y por ello no vamos a votar en contra de dicha aprobación. Pero tampoco podemos votar a favor de un proyecto a ciegas sin saber lo que conviene, porque ya dije antes, no tuvimos el tiempo necesario para poder verlo y estudiarlo a fondo y también es importante que no podemos fiarnos mucho de usted porque siempre nos cuela algo en el tintero. Es por ello que el voto del Partido Popular no se va a oponer en que esto salga, se va a abstener, pero sí consideramos y que tenga en cuenta las peticiones que se le hacen y si puede ser tan amable de contestar. Muchas gracias, alcalde. Gracias. Bueno, vou a ver se lle contesto a vostedes en 2 minutos a cada un, que me van a sobrar tempo. A ver, a mí non me deixa de sorprender esta oposición que ustedes levan a cabo. Voy a decir por qué. Empezando por a señora Bouzos, empezando por non podemos votar a favor deste proxecto. Sinceramente, non sei como vostedes poden votar en contra ou absterse a presentar un proxecto de unha inversión de 1.200.000 euros da parroquia de Donas, porque aquilo de las parroquias existen, las parroquias son importantes, ahora cando se vai a invertir 1.200.000 euros das parroquias, entonces me di a voceira do Partido Popular, podía facer usted a Casa Peralba, podía facer usted a Casa de Lis, que se está a cair, non se está a cair. E iso está en outros proxectos, señora. Non se preocupe que a Casa Peralba estaba caindo hai 20 anos cando gobernaban ustedes e quen a comprou para o pueblo de Gondomar é este que lle fala. A Casa de Lis estaba a cair cando ustedes gobernaron e quen comprou a Casa de Lis para todo o pueblo de Gondomar é este que lle fala. E a Casa de Lis e a Casa de Peralba algún día, máis ben, pronto que tarden, serán espacios de disfrute da veciñanza deste pueblo gracias a este que lle fala, non gracias ao Partido Popular que solo tiraba casas para construir edificios e repartir os pisos. Vale, eso é o Partido Popular de Gondomar. Seguindo co que estaba falando, é increíble que alguén se absteña ou se poña de espaldas a unha inversión de 1.200.000 euros e un entorno dunha igrexa das máis importantes da comarca, dunha humanización que é tan necesaria, dunha recollida de pluviales, dunha recuperación dun espacio tan valioso como é o Calvario e arreglar unha estrada que comunica o barrio de Santa Baia co barrio de San Cibrán, é dicir, dous grandes núcleos de población dentro dunha mesma parroquia, totalmente comunicados por un vial adecentado, mellorado, con recollida de pluviales, alumeado, é un sitio por onde camiñar seguro, a famosa Costa do Chosco. Comunica dous barros, vertebra, señora Rodríguez, vertebra o territorio dentro deste concello, pero bueno, claro, é máis fácil facer a demagoxia de saneamiento, saneamiento, saneamiento. E agora me explico, porque tanto vostedes como vostedes saben que estos cartos non veñen destinados para saneamiento. Vostede o sabe de sobra que é diputada e o temos falado en sede da Diputación. Vostede sabe, perdón, non ten a palabra, señora, non ten a palabra. Vostede
que pertence a esa diputación, pertence, non, vai pertencer, pero sí que afirma a mesma familia política, tiña que haberlle dito ao presidente da diputación que en vez de andar con plans estratégicos, con plan estratégicos, o que tiña que facer é destinarlle sin máis aos concellos 900.000 euros para que fixeran con eles o que quixeran. Pero non, sabe o que quere facer o presidente da Diputación? Quere plans estratégicos para despois vir a inauguralos xunto co alcalde. Esa é a verdade. Entonces, este plan estratégico está pensado para a recuperación de un espacio común, para a posta en valor do mesmo, para vertebrar a parroquia de Santa Baia en San Cibrán, coa cabaixo ca iglesia, e recuperar espacios de patrimonio que son importantes. Pero, bueno, claro, é máis bonito decir saneamiento, saneamiento. Mire, si queremos saneamiento, espero que estén conmigo, e o meu carón aguantando a pancarta, pedíndolle a Aguas de Galicia e a Xunta de Galicia que ese proxecto que acaban de tirar abaixo porque non lle fai a empresa, señora Boudós, que ustedes non se enteran de nada, ustedes non van por Canarias, ustedes van que non sei por onde van, non se enteran. O seu director de Aguas de Galicia, que vaya por diante, é un impresentable, que non lle colle o teléfono nin aos alcaldes, salvo que sean do PP, vale? Comunica, salvos que sean do PP, señor director de Aguas de Galicia, enterámonos de que lle vai a deixar, de que vai a quitar a Gondomar casi 3 millóns de euros por a Voz de Galicia. E ten a cara e a desfachatez de decir, ademais, que é porque o Concello non puxo a súa disposición os terrenos ou que humanizou sitios afectados por o plan de inundacións. O di hoxe da prensa. Que sitios afectados do proxecto por o plan de inundación se humanizaron? É un verdadeiro mentiroso como que xa estamos acostumbrados. E agora, en vez de coller e decir, bueno, pues vamos a revertir eses 2.600.000 euros en Gondomar, que é o que lle pedimos. A eso van a estar ustedes ao meu carón para pedirlle a Aguas de Galicia que fagan unha inversión de 2.600.000 euros en saneamiento? Van a decirlle vostedes aos de Aguas de Galicia que fagan o tanque de decantación da depuradora que prometeron en campaña? Van a decirlle a Aguas de Galicia que o que nos cobran de cano, que é $500.000 fagan a reinversión do municipio, como dice a lei do ciclo da agua do seu preámbulo? O espírito da lei é ese. Van a decir, a lei ten espírito, sí, non me mire con esa cara, ten espírito. Vale? Entonces, van ustedes a por ao lado de Gondomar ou van a seguir falando de oído? Porque ustedes tocan de oído. Levan moitos anos tocando de oído. Teño que agradecerlle que sigan tocando de oído. A verdade é que sí. Pero hai que ser serios con isto. E aquí estamos hoxe para recuperar un espacio de unha parroquia como é a parroquia de Donas, como fixemos ademais da parroquia de Chaín, é unha parte, como fixemos ademais en outras parroquias, como ben saben, e como vamos a seguir facendo. E este proxecto estratégico saben de sobra que non vale para o saneamiento, porque ten que ser un único proxecto, que ten que vertebrar poblacións, que ten que recuperar espacios, e que ten que axustarse ás bases. E ainda así, veremos se a Diputación de Pontevedra non nos deixa fora deste plan extra por non reunir os puntos necesarios. ¿Sabe por qué? Porque a Diputación de Pontevedra, e aí deberíamos coincidir todos, señora Rodríguez, todos e todas. ¿Sabe por qué? Porque a Diputación de Pontevedra sacou este plan por a porta de atrás e deu un prazo de un mes para presentar os proxectos. Un mes. Cando o anterior goberno facía estes plans, canto menos daba 3 meses. E sabe por que fixeron un mes solo? Porque os alcaldes do PP sabían que iba a salir este plan e tiñan os proxectos preparados. E o que quería é collernos co pé cambiado e que non nos dera tempo a presentar proxectos. Curiosamente, cando se aprobou este plan extra, aprobouse un plan de infraestructuras en torno a 100.000 euros para cada concello como o noso. Sabe canto plazo deron para presentar os proxectos? 3 meses. 3 meses. Vale? O sea, para unha inversión de melloras de instalacións deportivas, para 100.000 euros dan 3 meses. Para un proxecto estratégico como estos, dan un mes. É dicir, todos aqueles que non tiñan os deberes feitos e anduveron rápido non lle daba tempo a presentarlo. De aí que tuvemos que facer un proxecto express e pensar onde invertir. E decidiuse invertir nas parroquias.
no casco urbano. Por lo tanto, non me veñan a decir vostedes ahora que Casa Peralba ou Bar de Lis. Bueno, acabando, espero que lle haya contestado. Un mes de plazo, señora Bouzós, cando non dá tempo a nada. Un plan estratégico para acollerse a unhas bases complicadas, cando podía haber dado aos concellos os 900.000 euros, entende? Unha Casa Peralba, un Bar de Lis que están metidos en outras subvencións e que vostedes, por certo, non se enteran ni onde están metidas. Deberían facer o seu traballo de oposición, entende? Iso é o que hai. E vou a decir máis, señor Araújo, decía vostede que falaba de vertebrar o territorio. Parecelle pouco a vertebración do territorio do barrio de San Cibrán con Donas. Verdadeiramente parecelle que este goberno non está apostando pola vertebración do territorio cando está ejecutando unha obra de máis de 200.000 euros agora mesmo entre o cruce de San Cibrán, onde está a carretera da Diputación, e hasta a Costa do Chosco, unha obra que se está ejecutando alrededor de 220.000 euros e que vamos ahora a enlazar de onde acaba esa co barrio da Iglesia de Donas, ca recuperación do entorno do cementerio ao acceso mesmo e ca recuperación de todo ese calvario que hai aí, que está cheo de columnas de fenosa e que está a cair. Parecelle verdadeiramente que non é vertebrar o territorio? Lle parece mal que desde ese calvario hasta a iglesia humanicemos esa estrada, recollamos as pluviales e fagamos un punto de encontro que acaba xustamente do entorno da iglesia e ca iluminación da mesma e con un tráfico calmado e con unha reducción e incluso da velocidade para garantir a convivencia da veciñanza en ese entorno? Lle parece mal que se gasten aí verdadeiramente 1.200.000 euros? Vai a votar vostede, vais a ter vostede, señora Granja, que é veciña de Donas, verdadeiramente que se criou aí e sabe do que estamos falando, vaise por de espaldas, por disciplina de partido, de verdad, que se vai a por de espaldas por disciplina de partido e vai a renunciar á inversión de 1.200.000 euros para a parroquia de Donas, de verdad que a disciplina de partido chega tanto. Pois iso vai a ter que explicarlo a ustedes, aos veciños, porque esa é unha magnífica obra de tantas outras que van a vir acompañando, ademais, a iniciativa deste goberno en outras parroquias. E saben de sobra, remato, sabe de sobra que si metemos isto en saneamiento, perdemos a subvención. Sábeno de sobra que este plan estratégico non é para meter saneamiento porque non reunimos os requisitos das bases. Sábeno de sobra. Deixen de decir e deixen de engañar a xente dicindo que non, señora Rodríguez, e vostede mesma mo confesou a min. Sí, mo dixo que era moi complicado. É buenísimo, sí. Bueno, perfecto. Sí, voulle dar a palabra, como lle din sempre, desde que son presidente deste plenario, nunca lle deixei de dar a palabra. No, algunhas veces, no, é que mire, agora estou falando eu, e vostede debería deixarme de falar, e despois fala vostede. Ben, eu creo que quedou máis que claro o que queremos facer e o que vamos a facer. Hubo antecedentes parecidos aquí, onde hubo que deixar a piel atrás para facer obras. E verdadeiramente, despois de tantas críticas e de decir que todo foi malo, malísimo, hoxe eu como alcalde teño que mirar como se pasean ustedes por as zonas humanizadas en Gondomar e como disfrutan e como se lle encha a boca dicindo que como se lle encha a boca dicindo esta plaza non a fixo Paco Ferreira, esta plaza, tranquilidade, hombres, homes e mulleres, tranquilos, ven que se pasean e se recrean. Sí. Bueno, hai que consumir en el pueblo, señora Bouzós. Señora Bouzós, remato. Hay que consumir en el pueblo. Espere, muy bien. Hay que consumir, atiende. Mire, hay que consumir en el pueblo. Unha das mellores maneiras de consumir do pueblo, sabe cal é? Vivindo do pueblo.
Non vivindo en olla. Gracias. Máis intervencións de 2 minutos. Sí, claro, non a van a ter. Falando vostede tanto tempo, debería dar que a oposición mínimo de marxa de tempo. Cando sea vostede alcalde, falará o que queira, alcaldesa. Quen pida a palabra primeiro? Moi ben. Bueno, pero eu pido, todos piden a palabra, non? Vai a pedir a palabra, señor Bouzós? Sí. Vale. Moi ben, ten a palabra, señor Rodríguez. Vou empezar coas súas preguntas. Vai vostede a darlle a espalda a toda a veciñanza que está sin saneamento? Vai vostede a seguir dándolle a espalda a toda a veciñanza que está sin moitos dos servizos que este concello non ten? Vai seguir, porque traer este proxecto hoxe para este plan da Deputación é darlle as costas a moita veciñanza, bastante máis desa que di vostede que nos llevamos a dar a espalda. Nos non teríamos ningún inconveniente, e dende logo nos parece fantástico que se humanice e que se faga a peonil todas as zonas hai en Peiteiros, hai en Vincios, hai en moitos sitios. Estaríamos moi dispostos, pero primeiro o necesario, o urxente, o estratégico, e despois o que non é tanto. E, por tanto, seguimos dicíndolle que sí, que entra nas bases, pero o que nos dá, o que nos fai que pensar a nos é que vostedes ainda tiveron que pensar para ver que presentaban este plan. Hai que ser, iba a decir unha palabra, e acaba de vostede de decir que tanto o presidente da Deputación como o alcalde de Gondomar non lle sería suficiente vir a Gondomar a inaugurar, claro, tuberías, non se ven, pero un servicio que necesita moita xente en Gondomar. Entón, claro, vostede acaba de decir que este proxecto é máis chulo para salir na foto. Claro, o saneamento parece ser que nin dá votos, nin sae bonito nas fotos, que é unha frase que a mí me gusta moito, pero é absolutamente imprescindible, necesario e estratégico para o concello de Gondomar, para todos os veciños e veciñas que non teñen ese saneamento, mais tamén porque medioambientalmente é urxente que lle poñamos solución a este problema, que o proxecto que hoxe teria que vostedes traer sería outro. Dende logo, vostede mezcla para embarrar, para que dé bonito, logo sacará o seu vídeo dicindo que lle pete, pero as bases din dentro de investimentos subvencionables na primeira línea, novas infraestructuras públicas que sirve para a construcción de edificios inmobles, novos equipamentos, dotacións, instalacións ou outras análogas. Mesmo incluso serviría para as infraestructuras xa existentes, para melloralas, modernizalas, reformalas, rehabilitalas. É dicir, tería vostede no que é o saneamento ou outros servicios que non temos posibilidades infinitas. Que pasa? Que vostede non tiña proxecto, porque os acaba de decir isto xa tiña unha memoria valorada de antes, porque a súa prioridade desde que está gobernando este concello é exclusivamente facer o que a vostede lle gusta, as humanizacións bonitas e demais, e os veciños que se vayan a súa casa. Claro, ese é o problema. Vostede non leva 9 anos gobernando e non ten un proxecto de saneamento digno e decente que presentara este plan de subvención, nin a este nin a ningún. E me parece que se merece o tempo. Vai acabando, señora Rodríguez. Como dice, non as coito, gracias. Ten a palabra o señor Rodríguez. É unha falta de respeto, a única falta de respeto é a súa actitude. A súa actitude sí que é unha falta de respeto. Ten a palabra, señor Araúxo. Ten a palabra, señor Araúxo. Ben, gracias, alcalde. O debate que vostede deu antes aquí do tema da Diputación, eu rogolle que o dea que o volva a dar con esa vehemencia ou máis na Diputación cando este ali. Ali onde ten que dar este debate, non aquí. Porque aquí a nós non nos vai convencer, a mí polo menos non me vai convencer de nada diso que dixo, que eu estou de acordo.
quero decir, non? Por lo tanto, dé ese debate onde hai que dalo e a ver se cambian as cousas. Despois dicirlle, mire, vertebrar un territorio non é facer ese tipo de obras. Mire, eu coñezo, e non hai máis que informarse un pouco, o sea, hai países do terceiro mundo onde autopistas de primeira xeración pasan por diante das chabolas, sabe? Pero non vertebra nada. Vertebrar un territorio e darlle servicios básicos, como saneamento. Como saneamento. Hai que empezar por aí. E non se preocupe, a nós non nos parece mal que se invistan cartos en donas e se faga esta obra. Como nos vai parecer mal? Pero que se faga cando toca. E agora non toca. Agora tocan outras cousas, non? Entón, é dicir, nós o que temos é unhas prioridades diferentes das súas. Vostede falou de facer a foto entre o presidente e o da Diputación e vostede, claro, evidentemente, é unha boa foto, verdad? E nada máis, e aí acaba o problema, aí acaba o seu problema. E non se preocupe, que nos imos explicar aos vecinos das parroquias o proxecto que nos defendemos para Gondomar e que les compare co que defende vostede. Me parece moi ben. Pois eso que Eso é coherente. Esa é a política. E entón, nós, cando teñamos resolto o problema do saneamento, da agua pública, e as parroquias teñan os servicios básicos, entón empezamos a falar destas cousas. Non pasa nada. Eso que lle quero decir, non é opoñerse por opoñerse, non é así a cousa. Non confunda. Gracias. Ten a palabra, señor Buzos. Gracias, señor alcalde. Lo que sí me parece increíble, ante todo, es como ha nombrado aquí a una compañera acusándola, que tiene que dar ella explicaciones en una parroquia. No se preocupe, que no va a ir la compañera sola, que para eso estamos todos los compañeros, para hacer frente y explicar lo que tengamos que explicar. Es más, usted si escucha un poquito, lo que ha dicho el Partido Popular, que nos parece muy bien que se inviertan en las parroquias donde hemos defendido y defenderemos esas inversiones que consideren oportunas. Nosotros podemos tener un criterio y estamos valorando y le estamos exponiendo, señor Ferreira, donde también para estudiarlo y para que vea dónde poder invertir ese dinero. También le dije y le pregunté si usted ha hablado también con los vecinos, porque también es una parte importante que también deben de saber este proyecto y también tienen algo que decir. También se le ha dicho aquí, donde es prioritario también invertir en agua, no he dicho que se lleve este dinero para otra parroquia, he dicho de ya que lo tiene para donas, invertirlo en donas, que le digo yo a usted, escuche un poquitín. Las bases, por lo que veo, aquí la oposición con el gobierno ha leído otras bases, donde efectivamente aquí engloba mucho más de lo que usted ha traído aquí como proyecto, que está diciendo ya usted mismo que a ver si pasa. A ver, ¿cumplen los requisitos, cumplen los puntos o no? Es un proyecto que ha hecho usted y como si ya está echando balones fuera, por si acaso no sale, como siempre, la culpa la tendrá la Diputación y el otro grupo político. Sí. También decirle que usted lleva presumiendo desde hace años y más estos últimos años, y en este mismo año se ha hecho un reconocimiento judicial de crédito, una partida para proyectos, 100.000 euros concretamente como mínimo, donde usted siempre ha defendido quitar esa partida para hacer proyectos, para tener el cajón por si surgen subvenciones, así poder echar mano de ellas y no perder ninguna. Usted nos está diciendo aquí que este dinero ha venido aquí, han valorado dónde meterlo y han decidido ahí, por eso no les ha dado tiempo para poder hacer este proyecto en tiempo y forma, porque hoy es el último día que tiene que meterlo. Sigo diciendo, señor Ferreira, aquí la culpa, no es, que es muy dado a usted, no es de los otros, cada uno que suma. Insisto, aquí el Partido Popular no está votando en contra para nada, está diciendo que se le dé una vuelta y está haciendo otras propuestas para invertirlo, ya que lo que invertir en donas nos parece perfecto, por alguna parroquia hay que empezar. Vale, señor Ferreira. No. Gracias. Gracias, señor Ferreira. Muy bien. Sigue sin... Bueno, nada. Solo un apunte, non se fixo unha modificación extrajudicial de crédito. Se fixo unha modificación de crédito. A ver se... Vale, venga. Pues nada, vamos a... No, preguntas? No. Pero que non proceden as preguntas. As preguntas son ao final. Non, pregunta ayer, porque vamos a votar agora, que usted dirá que votar, vamos a votar literalmente que está escrito, ¿verdad? Claro. Lo que vamos a votar. Ben, pois rematado o turno de intervencións, sometemos a votación este punto. Votos a favor do mesmo?
10, ¿no? Sí. 10 votos a favor. Abstencións, 5. votos en contra. Queda aprobado este punto, non hai máis puntos de orden do día, ni ronda ni preguntas. Damos por concluído o pleno. Gracias, moi bons días.